e coa confianza dos vecinos e co compromiso de que en 4 anos seguintes vamos seguir desenvolvendo todo o que vostedes nos pidan e o que nos creamos conveniente e mellor para a cidade e para a nosa cidade na que vivimos. Sin máis, vou dar paso a 2 compañeiros que forman parte da candidatura e que a maiores foron compañeiros nestes 4 anos de goberno. Xuntos, repetimos nesta nova andaina e xuntos esperamos seguir. Amigas e amigos das Camelias, quero agradecer primeiro a esta asociación de vecinos que sempre nos recibiu con agrado. Quero dar un saúdo tamén ao vosso presidente, Eladio, que sei que hoxe está de viaxe para cumprir o seu cometido como avó. Sempre esta asociación nos recibiu, como decía, con agrado e sempre dispuso. Presentámonos como alternativa ás políticas regresivas e paralizadoras da nosa sociedade. Presentámonos de 4 anos, como paso o tempo, como alternativa transformadora da nosa cidade, capaces de asumir o reto de construir un Ourense máis participativo e máis xusto no reparto dos investimentos municipais. Durante estes anos, o BNG, no goberno municipal, como motor dese goberno municipal, apostamos polo reequilibrio territorial, levando aos barrios e ás parroquias accións de desenvolvemento en todos os ámbitos: infraestructuras, mobilidade, cultura, deportes, termalismo, benestar, mocidade, etc. Asumimos con ilusión o reto de converter a nosa cidade nun espazo para vivir, para traballar, unha cidade na que nos sintamos orgullosos e orgullosas como ourensáns, do noso urbanismo, da nosa cultura, da nosa riqueza termal, do noso potencial termal. Políticas deseñadas optimizando recursos públicos. Ourense non merece volver á especulación do ladrillo. Ourense necesita medrar dun xeito sustentable, onde a riqueza sexa repartida con justicia. Presentámonos desde o goberno para seguir gobernando a nosa cidade. Presentamos unha candidatura con experiencia, comprometida coa nosa cidade. Presentamos unha candidatura que desenvolverá un programa ambicioso e realista, feito desde a participación cidadá. Hai futuro, estamos convencidos e convencidas de que en Ourense hai futuro, como hai presente. Gracias ao traballo do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ourense, hai presente. E aquí vou facer un repaso de todas as áreas nas que tivemos responsabilidade. Fernando Varela xa o dixo, Fernando Varela e Marta Rivas son, como a min nestes momentos, concelleiro e concelleira do Bloque Nacionalista Galego, que tivemos responsabilidades importantes. O Bloque Nacionalista Galego tuvo responsabilidades en infraestructuras, en perímetro rural, en vivenda, e eso vou a falarvos un poquinho máis polo miúdo, en cultura, en igualdade, en mocidade, en deportes, en seguridade cidadá, en turismo, en termalismo, en alumeado e en transporte público. Son áreas moi importantes do goberno, porque son áreas que inciden directamente sobre a vida, os espazos. O caso de infraestructuras, por exemplo, que é o que nos chamamos os bens materiais, pero tamén o inmaterial. E o deporte, por exemplo, e o disfrute do deporte tamén é necesario, porque queremos que unha cidade saudable e uns veciños e veciñas saudables pois son, desde logo, mellores persoas, non? E como nós gobernamos para as persoas, preocupámonos desde o primeiro día que chegamos ao goberno da cidade de traballar por e para as persoas. Ese é o vosso voto. Pensedes que o que estades a elexir son os concelleiros e as concelleiras que van a formar o goberno municipal da cidade de Ourense. E vai haber outras organizacións políticas que van vir aquí a falarvos de todo o humano e o divino, e mesmo a plantexarvos desde o punto de vista político a oportunidade de cambiar do goberno en Madrid ou a defender o que está a facer o goberno da Xunta. E está ben, pero agora non toca. Agora o que toca é elexir os representantes do Concello de Ourense. Por iso, pensade quenes son as persoas que mellor van a defender os vosos intereses. E despois de 4 anos no goberno, eu estou convencida de que todos os que hai 4 anos votaron o Bloque Nacionalista Galego hoxe teñen máis razóns para seguir a votar o Bloque Nacionalista Galego, e moitos dos que daquelas non votaron o BNG
Pois porque non nos coñecían, porque non sabíamos se íamos ser capaces de traballar e de modificar e de transformar a cidade de Ourense, botastes a outras opcións. Pero agora xa sabedes como traballamos e que é o que queremos para esta cidade, que é a nosa cidade.